Son moitas as actividades polas que destaca a Asociación O Castro de Baión. Dentro das súas tarefas sociais, a agrupación xa recibiu o premio a Mellor Asociación de Voluntariado de Galicia, pero o Castro tamén destaca polas súas actividades culturais. Dentro deste campo, a súa aposta principal é poñer en valor os oficios e as tradicións. Con este obxectivo, a asociación organiza por 6º ano a mostra de traballos, tradicións e xogos tradicionais. Pois como é o follalateiro, como é o carpinteiro, o ferreiro, o cesteiro, o que fai instrumentos musicais, etcétera, etcétera. Logo temos tamén recreacións de tradicións e costumes, como pois unha escea de lavadoiro, de ir ao monte ao Toxo e sobre todo, por exemplo, como da malladora. A súa oferta divídese entre oficios tradicionais, tradicións, obradoiros, exposicións e xogos populares. Todo acompañado con música e con gastronomía, xa que o festexo contará cunha polbeira. Vamos a ver, aquí vamos a ter moitas actividades. É dicir, non hai un momento do día donde non haxe ningunha actividade. Para iso contamos con grupos, todos, non solamente de danza, de baile, musicais, senón con grupos de teatro tamén. O sábado tamén haberá actividades para os máis pequenos. O domingo o protagonismo será para os socios máis maiores da asociación. Pois que tamén haberá actividades para os nenos, que os sábados os nenos poderán participar duns obradoiros, duns xogos populares, que o van a pasar moi ben. A mostra asistirán asociacións de outros concellos de toda Galicia, así como representantes políticos de diferentes administracións. Dende o Castro buscan facer tamén unha xuntanza de asociacións nas que todas compartan e expoñan os seus traballos e tradicións.